A última palabra nesta casa tena sempre don Ramón, con ese texto que teñen agora aí, que vamos a escoitar falar don Ramón. Eu tiña un colega reitor dunha universidade que dicía que tiña dous discursos, un corto que era grazas e outro longo que era moitas grazas. E cedo o meu turno de palabra para que utilice o presidente da Real Academia Galega, que se estrena como presidente de honra da Fundación Otero Pedrallo. Moitas grazas, presidente da Fundación Otero Pedrallo. Sí, agora sí. Agradezo a cortesía do presidente da Fundación para cederme a palabra. Saúdo brevemente as autoridades, compañeros de mesa, presidente de Galaxia, compañeros, amigos, amigas. Non vou estenderme, porque as horas xa son as que son. Ademais, antes que a min falaron os meus predecesores da presidencia da Academia, o profesor Alonso Montero e o profesor Víctor Freixanes. Personalmente, para min é unha honra moi especial estar aquí este ano. Comentaba antes na reunión do Padroado que eu a primeira vez que vin foi aí 42 anos, probablemente 43 anos. Non podía imaginar que algún día pues, estaría sentado aquí presidindo de honra este acto, e a máis que cadrase co premio a Editorial Galaxia, a que me unen tantísimos vencellos de traballo e de afectos. Tamén como presidente da Academia teño que recordar e teño que agradecer o papel que xogou do Ramón Otero Pedrallo en levantar a Academia despois da guerra. Aquí fixose unha breve referencia a cal era a situación da cultura galega despois da guerra. A Real Academia Galega estaba completamente arrasada e unha das poucas persoas que pertencía á Academia desde antes do 36 foi Otero Pedrallo, e detrás de Otero Pedrallo e ca súa asignatura, detrás da súa man, están os ingresos que foron permitindo que a Academia Galega levantase cabeza a partir, sobre todo, do ano 50, en que se procedeu ao ingreso de Gómez Román, un acto que se celebrou en Vigo, en que os discursos iban a pronunciarse en galego, e que a última hora o gobernador provincial chamou por teléfono para prohibir que se dese en galego, tivo que improvisarse en castelán, e despois de Gómez Román foi Ferro Couselo, despois foi Domingos García Sabel, despois foi Ricardo Carballo Calero, e xa ao longo dos 60, pois, con moito máis pulo, de Diego, Cunqueiro. Curiosamente, o último representante maior, digamos, da xeración Galaxia, que foi acollido na Academia, foi o sempre modesto, moi ben recordado aquí, Ramón Piñeiro. Así que, desde a Academia, temos moito que agradecer a don Ramón. A súa chega foi fundamental para lanzar a Academia cara ao século XXI, que é o desafío que temos hoxe por diante, e a min só me queda darlle os parabéns a Galaxia e desexarles a todos unha boa festa de pasado.